Bos días a todos e agradecer a presencia de Ricardo III, xerente da Federación Galega de Ciclismo, e a José Ángel Vidal, que é o seleccionador gallego, e a Guillermo Sande, que é o director técnico, e estamos aquí, tamén a presencia de Luís Dios, que é do Club Ciclista Estradense, para presentar hoxe o Campeonato Galego de Contrarreloxo para a categoría Máster, cadetes e féminas, que se vai celebrar o domingo aquí no Concello da Estrada, e será en horario de 10:30 a 1:30 da mañán, e vai ser entre Codeseda e Arca, non? Unha distancia máis ou menos de 10 km, non? Casi exactos. Casi exactos. Bueno, e nada, deixo-vos con Ricardo III, que vos explica un pouco máis polo miúdo como vai ser a proba do Campeonato Galego. Bueno, pois, bons días. En primeiro lugar, agradecer enormemente a disposición a que se nos puxo o Concello da Estrada, porque vimos cunha certa urxencia, pero, sin embargo, parece que fai 3 meses que teñemos isto previsto, non? Porque un campeonato galego de contrarreloxo é moi complicado organizalo, moi complicado. Mais que nada porque hai que cortar estradas durante moito tempo, e a participación é individual, e salen os ciclistas de minuto a minuto, entón son 250 persoas que teñamos previsto en principio, e está pensado organizarlo en Cambre, pero recomendaronnos dividir os campeonatos, e, bueno, Cambre vaise quedar cos de élite e júnior, e recorrimos ao Concello da Estrada, primeiro por vecindá, segundo por agradecemento, terceiro porque a estrada sempre estuvo aberta ao ciclismo, pola súa tradición ciclista, pola presencia do Club Ciclista Estradense, pola vinculación que ten o xerente co Club Ciclista Estradense, que tivo hasta fai 4 anos co Club Ciclista Estradense. E entonces, bueno, pois máis ou menos conozco un pouco as carreteras, e foi polo que fixemos a proposta de facelo na estrada. E por eso un agradecimento enorme para a Pena, máis para Ismael Pena, máis para o Concello, porque nos colleron cas portas abertas e cos brazos abertos, e esperamos que siga así durante moito tempo. Bueno, a contrarreloxo do domingo vai dirixida aos máster, que son os maiores de 30 anos, aos cadetes, que son edades comprendidas entre os 16 e os 17 anos, perdón, entre os 15 e os 16 anos, e as féminas de todas as categorías. Vou-vos presentar un pouco como vai a ser a cousa, e o motivo de facelo en Codeseda é porque, primeiro, porque é unha poboación, unha das máis poboadas da Bisbarra Estradense, non? É unha das parroquias con máis número de habitantes, e evidentemente no casco urbano da estrada non se pode facer porque non había os kilómetros suficientes para facelo. Hai que buscar unhas estradas que sexan municipales e que se poidan cortar e que teñan pouco tráfico, e a que vai desde a Sagrada hasta Nodar en Arca é excepcional en canto a firme, e bastante suficientemente ancha, e creemos que vai a ser un bonito recordo para os que participen en esta contrarreloxo. O percorrido, que é máis ou menos suave e asequible, a saída vai estar na Sagrada, diante na plaza de Codeseda, e vai a coller á dereita por diante do Colexio Vello, e a chegada, o sea, van en percorrido de ida e volta hasta o lugar de Nodar. Aí vamos a facer unha rotonda artificial. Hoxe a mañán había 97 inscritos. Esperamos que haxa, pois veteranos deben de participar uns 100, 110. En cadetes temos 50 licencias, e supoñemos que habrá polo menos 40 rapaces interesados en disputar a contrarreloxo. En féminas, de momento, iban apuntadas 12 ou 14, pero que tampouco, desgraciadamente, tampouco na federación tampouco temos moitas máis ciclistas federadas. Habrá que replantearse unha campaña de captación de féminas para o ciclismo, porque, aínda que se están incrementando, estás incrementando con un paso moi lento, non? Pero, bueno, de momento, xa digo, xa mañán, cando faltan 2 días para que peche a inscripción, había
había 97 inscritos e bueno, o que está moi ben, se salen de minuto a minuto, polo menos temos garantizado que 100 minutos van a estar ocupados en competición os ciclistas. Isto, o ano 2011, para que teñades unha referencia, en féminas foi Aida Baliño a campeona, en féminas junior foi Eva Álvarez, en féminas... No, bueno, pois aquí teño un erro. En féminas cadete foi Tania Villasuso e en cadetes foi Antonio Portela, que ahora xa é juvenil, e que este home foi subcampeón de España, me parece, ou non, que foi campeón de España de contrarreloxo de carretera de fondo en estrada o ano pasado. No 2012, que tamén foron en Sober, en cadetes foi campeón foi Cristian Mota, que ahora é juvenil xa. En féminas élite foi María Jesús Barros, que é unha das favoritas, pero non vai a poder estar porque rompeu as costillas a semana pasada nunha carreira en Carballo. En féminas cadete Paula Samartín, que esta sí é subcampeona de España de contrarreloxo do ano pasado, proclamouse subcampeona de España. E en féminas junior, Lorena Sanín, é a primeira vez que se fai unha contrarreloxo para ciclistas máster, e é unha experiencia para un sector que é bastante nervioso en canto a ten iniciativas, parecen juveniles, en canto a ilusión que teñen e as ganas que lle poñen de correr. Non sei se sabedes, o sábado sí que o sabedes, evidentemente, porque o sábado pasado houve unha proba aquí na Estrada que organizou a Sección Galega de Ciclistas, donde se veu o pelotón de ciclistas, participaron creo que 101 ou 103 bueno, aí dando espectáculo e, xa digo, con unha ilusión enorme e tremenda. Bueno, non se pode falar de candidatos porque xa decimos que é unha experiencia nova e precisamente o mellor ciclista que anda en estrada non ten por que ser o mellor contrarreloxista. E a prova témola moi preto, non? O sea, Alex Marque, por exemplo, que quedou terceiro no Campeonato de España, é un ciclista completo, é moi bo ciclista, pero a súa especialidade é a contrarreloxo. Bueno, pois aquí en veteranos, en máster, pasa unha cousa parecida, que ao mellor o mellor ciclista non ten por que ser precisamente o que gana contrarreloxo, porque é unha especialidade para determinados corpos e para determinadas habilidades que ao mellor un ciclista moito máis completo non as ten. Hai unha relación aí que puxen a título testimonial, por exemplo, Javier Busto, que tamén o domingo pasado, no Campeonato Galego que se celebrou en Moaña, rompeu a clavícula, xa non pode participar, pero Francisco Javier Iglesias, que é daqui de Santiago, é un dos candidatos. Óscar Díaz, que foi un ciclista profesional que correu en Portugal, apodado Vacas, que tamén anda por aí retomado para o ciclismo. Alejandro Magallanes, que Iago Alonso, que é o que está ganando as carreiras actualmente, Ubaldo Rodríguez, en Máster 40 Álvaro do Campo, Manuel Prol, Francisco Barciela, Gonzalo Aguiar, que tamén foi un ciclista profesional, creo que foi campeón de España, ou polo menos de aficionados na súa época, fai como 20 anos ou así. En Máster 50 Manuel Prieto, que é o que tamén está ganando as carreiras en Galicia, que é de Coruña, Julio Martiñá, que é de Ourense, José Carlos del Río Cañedo, que tamén son de Ourense. Estes son os que están de primeiros no ranking actualmente, pero xa digo que é unha especialidade nova, non é o mismo facer fondo en estrada onde hai colaboración de equipo, onde podes botar unha man ou onde influye moito a estrategia, contra isto que influye o esforzo personal e a superación de si mismo e superar o crono. E isto é o que dá de si en principio o campeonato. Está comigo, como ben decía Pena, José Ángel Vidal e máis Guillermo Sande. José Ángel Vidal foi ciclista profesional, o ciclista galego profesional que máis anos durou no pelotón nacional, me parece, porque estuveches 11 anos, non? 11 anos no equipo Kelme, e, bueno, no equipo Kelme en algún máis, o CSCH, un equipo que se fixo un experimento que se fixo no 91 ou así. E actualmente é seleccionador galego e el vai vos decir un pouco como é o circuito, porque lle fixen o atraco de que conoce hoxe por primeira vez, aínda que posiblemente algunha vez pasara por ali en bicicleta, e a Guillermo tamén lle fixemos o mesmo atraco porque
porque o circuito en realidad non ten secreto ningún para organizalo, pero o que sí ten uns detalles técnicos bastante importantes que me gustaría que les dixeran que tal lle vai para os ciclistas e para que tipo de ciclistas vai esta carreira, o sea, este circuito. Máis que nada porque hai ciclistas que lle dan mellor con cabra en llano que aqueles que terminan un puerto en subida e ten que levar outros desarrollos. Son cuestións técnicas que Vidal pode decir como vai. Bueno, bons días a todos. Eu creo que é un recorrido bastante llano, non como o de Sober destes últimos anos. É un recorrido carretera moi boa. Bueno, é un recorrido que digamos que é para utilizar cabra, para utilizar grandes desarrollos, e para xente que sea especialista contra o crono, non? Que mova grandes desarrollos. E pouco máis ten o recorrido, non? Xente que sea especialista, porque a veces hai recorridos que teñen o que falábamos antes, o que estábamos mirando en Cambre, pois xa ten moitas subidas e xa non é para tantos especialistas, non? Este é bastante planiño, pica algo así para arriba ao final, pero eu creo que vai ser para o que o ganen, que ten que ser especialista contra o crono. Guillermo, a lo mejor ten outra visión. Sí, no, a verdad que o que dice Vidal é verdad, é un circuito que aparte, tal como está pola ubicación, non vai haber problemas de vento, de lateral ni de frente, quizás está bastante protegido. Sí, está bastante protegido. Como ben dice él, na categoría de máster sí que aí vai ter tema de desarrollo, de mover ben desarrollos. En cadetes teñen un desarrollo limitado. O que ten. Aí xa vai a ser o que máis veces de pedaladas por minuto. E a verdad que hai que agradecer tanto ao Concello como ao gerente, que a verdad que traballaron a tope e contra el oso, o fixaron en contra el oso, a verdad que sí. Conseguiron pois facer un percorrido que creo que a gran maioría lle vai a gustar. Son 10 kilómetros, casi, non? Sí. Van a ser 10 kilómetros de intensidade 100%. O sea, a verdad que nos vai a gustar a todos. Tanto nós que vamos ter que traballar, Vidal, desde moi temprano, e Ricardo, tamén aquí o Estradén se vai ter que botarnos unha man, vamos ter que traballar duro, pero vai a ser bonito.